Boas noites. O Ministerio de Medio Ambiente confirmou a sanción de 180.000 euros ao Concello de Lugo por incumprir o proxecto de instalación do dique no río Miño. O Concello tamén terá que asumir o custe do desmonte valorado nuns 40.000 euros. Así o publica El Progreso. O Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente confirmou a sanción de 180.000 euros imposta ao Concello de Lugo o pasado mes de xuño pola Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, ao incumplirse o proxecto para a instalación dun dique no río á altura de As Amasas, segundo informa hoxe o diario El Progreso. A Confederación concluíu que o dique foi construído uns 150 metros augas enriba do lugar onde estaba recollido no proxecto, no estudo de impacto ambiental e na declaración de impacto ambiental. E afirma tamén que as súas características constructivas tampouco coinciden coas definidas nos proxectos aprobados. Así mesmo, unha orde firmada pola ministra Isabel García Tejerina obriga a retirar de maneira urxente e antes de que comecen as choivas o dique construído no leito do río a finales do ano pasado por Inca, que é a empresa adxudicataria do contrato para a rehabilitación e posta en marcha da antiga fábrica da luz. Do desmonte do dique tamén se terá que facer cargo o Concello, unha obra que se calcula que podería custar arredor duns 40.000 euros. Unha cifra a que habría que sumarlle o importe dos 180.000 euros de multa, xa que a Confederación Hidrográfica libra de culpa a empresa Inca e responsabiliza únicamente ao Concello, afirmando que como entidade promotora e concesionaria tiña que vixiar a legalidade da obra. Pola súa banda, o portavoz do Goberno local, Miguel Fernández, afirmou onte que o Concello recurrirá á sanción. E dende a oposición, os diferentes grupos instaron ao Concello a retirar de xeito inmediato o dique do río Miño, en concreto o Partido Popular, concretamente o seu voceiro Jaime Castiñeira, asegurou que o Concello ten que cumprir coa lei, ao igual que fan todos os cidadáns. Instamos ao Concello, ao Goberno Municipal e á Alcaldesa de maneira inmediata a que acate o que é o acordo do Ministerio para a retirada inmediata e a demolición do dique no río Miño, o dique da Fábrica da Luz. Con independencia de que posteriormente se recurra a sanción, se estudia a posibilidade de recursos se o hai, e incluso, lógico, a repercusión, é dicir, repetir esa sanción hacia a empresa Inca, que é a concesionaria. Pero o que sí está claro, e así o dixemos no pleno, que o promotor desa obra é o Concello de Lugo, polo tanto é un dos primeiros responsables, quen presentou o estudio de impacto ambiental é o Concello, e no estudio de impacto ambiental iba un dique feito dunha maneira e aquí se fixo noutra ubicación. E igual que se lle exixe a calquer administrado o cumprir a lei, o Ayuntamiento non pode ser menos. E, polo tanto, debe de dar exemplo. É dicir, se lle tiramos unha casa a unha persona, a unha familia, porque non se axusta a lei, con máis motivo hai que tirar un dique no río que non se axusta a lei. E a declaración de servizos esenciais aprobada onte polo Concello de Lugo suscita as sospeitas dos diferentes grupos. Dende Ciudadanos aseguraron que hai competencias propias do Estado nas que as administracións locais non se poden meter, polo que seguirán moi de preto este plan. Mentres, dende a bancada popular, dixeron que aínda non tiveron tempo de estudar con detalle este plan, pero que despois dunha primeira ollada confirman as súas sospeitas de que a Dirección Xeral de Recursos Humanos é unha manobra política. A polémica creo que surdiu por ese tema das competencias impropias, que neste caso era o plan de emprego. Nese senso, o noso grupo municipal manifestamos que non compartimos ese plan de emprego, que foi un dos motivos polos que non se chegou a un acordo no tema dos orzamentos, porque non había concreción. Entendíamos que a aposta polo emprego dende o ámbito municipal é moito máis amplo e que hai moitas máis estrategias e iniciativas que se podían poñer en marcha, pero está claro que é unha iniciativa do Goberno, que é unha aposta moi importante que supón un custe de máis de 1 millón de euros, polo tanto, pois ten que buscar esos cauces legais que lle permitan por desenvolvelo. Polo tanto, existe ese aval xurídico, ese aval legal, e polo tanto, pois o equipo de goberno será o que dentro dunhos meses terá que falar dos resultados obtidos con ese plan de emprego. Estamos estudiando o expediente que foi a mesa de contratación, o parco expediente, porque
de entrada, o que vexo é única e exclusivamente un informe de recursos humanos que valida a vicesecretaria, pero xa digo, quero mirar con detalle porque, bueno, tuvemos outra serie de accións que facer, estuvemos mirando cousas ao largo da mañá, espero telo analizado, pero me dá a sensación de que o que se pretende é o que dixemos no seu día, que era a Dirección de Recursos Humanos era un posto político para utilizar políticamente como unha coladera, e me dá a sensación de que isto que se pretende é unha coladera de personal, supoño que con determinado signo político. Arquivada a querela que presentara o exalcalde de Lugo, José López Orozco, contra o voceiro municipal de Alternativa a Cidade de Esquerdas, Carlos Portomeñe, por calumnias e inxurias. Portomeñe lamentou hoxe que non tivo coñecemento deste auto ata onte, malia que este está asinado o día 3 de agosto, e tamén dixo que se enterou onte de que Orozco presentara un recurso contra esta resolución. O auto é clarísimo. Dice que habida conta de que as instruccións sumariais sobre o Pexón non están conclusas e senón en fase de instrucción, e habida conta de que eu teño liberdade de expresión máxime cando estou facendo uso do que é o meu cargo público, pois a verdade é que a conclusión non deixa lugar a equívocas. Di que as opinións do querelado no exercicio da liberdade de expresión e opinión, realizando xuicios de valor, cualificando o Pexón e indicando a responsabilidade do señor Orozco, non supoñen, en definitiva, nin lesión das liberdades fundamentais de expresión, opinión e información, nin atentado á honra do querelante. E, polo tanto, na parte dispositiva, acorda o sobresemento libre e o arquivo das actuacións. O certo é que hoxe tuvemos coñecemento da presentación dun recurso ante esta información nos xurden varios interrogantes. O primeiro, cando coñeceron a outra parte o auto que se me foi notificado a min onte, cando recurriron e de cando é ese recurso, porque temos serias sospeitas de que ese recurso está feito hai semanas xa, e, polo tanto, tampouco informaron nen sequera deste auto, e, ademais, tamén nos gustaría saber por que non me notifican a min a presentación dese recurso. De sobra se coñecido en Lugo que Carlos Portomeñe é implacable contra a corrupción e non me van a calar utilizando ningún tipo de truco, de triñuela, de calquera tipo de instrumento que pretendan facer que eu cale cando considere que se está cometendo unha ilegalidade ou unha irregularidade. E o digo moi alto. E dende Lugo Novo lamentaron que a falta de persoal no Concello está a repercutir negativamente nos ingresos das arcas municipais. Así o dixo o voceiro municipal desta formación, Santiago Fernández Rocha, que tamén asegurou que a gran maioría das terrazas de hostalería da cidade non pagan ningunha cantidade por ocupar a vía pública. Somos coñecedores de que a maior parte das terrazas municipais dos vados da cidade, en estes momentos a maior parte dos expedientes están sin xestionar, posiblemente por falta de persoal no negociado administrativo da policía, o cual nos parece unha xestión nefasta por parte do Concello, porque realmente esas son competencias propias e hai que priorizar, é dicir, son competencias que o Concello ten que asumir desde o primeiro momento, e nos parece, polo tanto, unha nefasta xestión en este tema. É dicir, o Concello está perdendo moitísimo diñeiro. O outro día falábamos dos vados das vallas publicitarias que estaban absolutamente fora de control do propio Concello. Hoy falamos das terrazas, falamos dos vados, en definitiva que aquí vamos a pagar 4 ou 5 na máis, e baixo esta perspectiva, pois eu creo que o Concello debe preocuparse do día a día, primeiro, e logo de outros temas como poden ser o tema do emprego ou outras competencias impropias, non?
E no centro comercial Abella xa comezaron coa retirada das pistas de pádel despois de recibir a orde do Concello. Este é un paso indispensable para obter a licencia de actividade. Así o publica El Progreso. O centro comercial Abella iniciou onte a retirada das súas pistas de pádel. Esta era unha das condicións que o Concello lles impuxo para concederlles a licenza de actividade, da que a gran superficie e todos os seus negocios carecen malia levar preto dun ano abertos, segundo informa hoxe o diario El Progreso. Media dúcia de operarios estaban levando a cabo onte o desmonte das pistas cando unha chamada alertou a policía local, reclamando a súa presenza para comprobar se os traballos dispoñían da correspondente licenza. Ante esta situación, a Xerencia da Abella presentoulles un requerimento do propio Concello para que se desmontasen as pistas, o que foi suficiente para os axentes. Ante a ausencia de licenzas e o silencio municipal, os empresarios dunha decena de negocios estudan pechar os seus locais nos vindeiros días. Algo que esta mesma semana xa fixo a cafetería La Fundación, a que ata agora era un dos locais de referencia da superficie comercial, con máis de 700 metros cadrados. Os donos do establecemento rescindiron o contrato de aluguer porque a Abella aínda non ten licenza de apertura. Ademais, tamén fixeron referencia a graves anomalías urbanísticas, a inadecuación da gran superficie ás normas de planificación e ao risco de que as aseguradoras non cubran calquera dano persoal ou material que se poida rexistrar dentro do establecemento. O grupo Otusa xa realizou o primeiro pagamento pola compra do Gran Hotel Lugo. O grupo hoteleiro, propiedade do empresario chantadino Amancio López Seijas, desembolsou 690.000 euros no que é o primeiro paso da venda deste hotel. O seguinte será que o xulgado mercantil de Lugo dite o auto de venda do hotel no que fixará un prazo para que os outros postores, os anteriores donos ou os acreedores poidan recurrir a decisión da adxudicación. E isto foi todo pola nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliceae.com. Nos deixámolos agora con imaxes da mostra Misión Atlanta que se pode ver no Círculo das Artes, pero lembren que regresamos nuns minutos con toda a información deportiva. Ata agora. A Gran Muralla, unha das sete maravillas tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa.
Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O Cafés Candelas Breogán recibe mañá o Burgos un encontro no que Nacho Lezcano quere corrixir moitos dos erros que cometeron no debut ante o Calzados Robusta. Sí, la verdad que sí. Jugamos el domingo pasado, fue un partido bueno, que bueno, nos sirvió para ratificarnos en muchas cosas que hicimos bien y por un camino que es el que queremos llevar. No hay que esconder que tuvimos un acierto muy por encima de lo normal y que tampoco esperábamos. Y también sirvió para darnos cuenta de que hay muchas cosas que tenemos que mejorar, que todavía estamos lejos de lo que queremos en algunos aspectos. Y bueno, después de ese partido, pues un poquito más de optimismo, porque la pretemporada ha sido pues como ha sido, ¿no? Que prácticamente no hemos contado con jugadores y entonces los partidos que hemos jugado pues casi todos hemos perdido. Yo creo que nos venía bien ganar un partido, bien porque encima es fuera de casa y luego lo que hace que pues tengamos todavía un poquito más de ganas de jugar en casa, de debutar en casa con nuestros aficionados. Y bueno, espero que el equipo responda y siga en línea ascendente. Me preocupa el equipo en general. Tampoco es un equipo que sea súper físico dentro, ¿no? Tienen más jugadores que son más polivalentes, ¿no? Digamos, ¿no? Tienen a Jai Vega, a Jorge García, que son jugadores que juegan más abiertos, más que en la pintura, aunque pueden jugar, pero son jugadores más abiertos. El jugador americano Percy Gibson todavía está por ver qué es lo que puede hacer, aunque ya ha dado destellos de calidad en la pretemporada y él sí que es igual un poco más físico, ¿no? Y aparte, está Goran Huskic, que es un jugador que puede hacer de todo. E ata aquí a información deportiva de hoxe. Que teñan moi boa fin de semana e se poden, desfruten do San Froilán. Vémonos o luns. A Gran Muralla, unha das sete maravillas Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.